¿Qué tal? Son Rodrigo Vázquez, presentador de televisión. Saúde e océano. Chámame Xurxo Souto, son músico e son escritor. Son Yolanda Castaño, poeta. Hola, son Fran Hermida. Moi boas, que tal? Eu son Juan Fuentes, presentador do Quen anda aí. Hola, que tal? Son Xosé Antón Fraga, da Televisión de Galicia. Hola, son Lucía Veiga, actriz. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Son Kiko Novoa, xornalista. Hola, son Monti Castiñeiras, actor. Hola, son María Canosa, escritora e presentadora de televisión. Son Xavier Díaz, e aquí tamén se fala galego. Son Sara Seco, creadora de contido. Hola, son Federico Pérez, actor. Somos membros da banda galega Moura. Eu son Santi Romai, son actor. Hola, moi boas, son Isabel Candal, son xornalista, son coautora do libro De por vida. Son Carlos Taibo, profesor durante moitos anos da Universidade Autónoma de Madrid. Hola, somos Cuánto Sufrimos Martín. Hola, son César Morán, profesor, escritor e músico. Hola, son Marcos Pereiro, actor. Hola, eu son Xulio Ferreiro, son profesor de Dereito na Universidade da Coruña, son socio do Deportivo. Hola, son Javier Guillén, xornalista e autor de Mucho que decir e pouco que contar. Eu son Isa Risco, son actriz. Hola, son Antonio Fraga, son escritor. Hola, son Diego Bernal, escritor e lingüista. Son Carlos Ares, guionista, produtor, 5 xeracións de deportivistas na familia, insignia de prata no Deportivo. Chámome Alex Charlón, canto no grupo Ataque Escampe. Hola, son Mario Regueira, son escritor. Hola, son Pepo Sobo, son actor. Hola, son Xan Veiga, monologuista. Hola, que tal? Son Pepe Capelán. Xosé Fendán, son xornalista. E teño totalmente claro dende a máis tenra infancia, dende aquel día que o meu pai me presentou a Xaneta Sacuña nun bar da Rúa da Torre. Quero unir a esta fantástica iniciativa de Aquí tamén se fala. Nós tamén apoiamos a iniciativa de Aquí tamén se fala. Eu tamén apoio a campaña de Aquí tamén se fala. Quero dar o meu apoio á campaña de Aquí tamén se fala. Eu tamén apoio a campaña de Aquí tamén se fala. Eu tamén quero dar o meu apoio á campaña da rapazada de Aquí tamén se fala. Eu tamén apoio a iniciativa de Aquí tamén se fala. E eu tamén quero sumarme a esta gran iniciativa. E eu tamén quero sumar a esta campaña o meu apoio. Dende aquí tamén apoiamos a iniciativa Aquí tamén se fala. Eu tamén quero apoiar esta iniciativa. Queremos sumarnos a esta formosa iniciativa da rapazada. Desde aquí súmome a un sentimento e a unha evidencia. Se estamos na Coruña, este clube que está aquí debería chamarse Deportivo da Coruña. Os equipos deste país teñen que ter os nomes das localidades deste país que as puxo a xente deste país. Por tanto, na nosa lingua. Que aquí tamén se fala, porque o Depor é da Coruña. Se hai algo que teño claro é que o Deportivo é da Coruña. Eu non teño ningún tipo de dúbida, o Deportivo é da Coruña, non? De onde vai ser senón? O Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. Quero que o Deportivo sexa o Deportivo da Coruña. E o Depor de onde é? Da Coruña. E a Coruña que fai? Rabuña. Por qué? Porque o galego tamén é da Coruña, senón que seríamos nós. O Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. O Deportivo é da Coruña. Eu non teño ningunha dúbida. Sempre o tiven moi claro. O Deportivo foi, é e será sempre da Coruña. E un día ser senón. E eu tamén quero que o Deportivo sexa da Coruña. Porque o Deportivo ten que ser da Coruña. O Depor é da Coruña. Forza Depor. Porque sí, o Depor é da Coruña. O Deportivo, o Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. Porque o Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. Eu tamén digo, o Depor é da Coruña. O Depor é, claro que sí, de onde ia ser da Coruña. Eu tamén apoio. O Depor é da Coruña. Porque o Depor é da Coruña. Porque o Depor é da Coruña. Eu tamén apoio que o Depor é da Coruña. O Deportivo é da Coruña. Eu tamén apoio o Deportivo da Coruña. Porque o Depor é da Coruña. O Depor é da Coruña. Eu teño ben claro, o Depor é da Coruña. Hai unha estrela no ceo que alumea con firmeza. Hai unha estrela no ceo que alumea con firmeza. A do Raposo de Arteixo, a de don Arsenio Iglesias, a do Raposo de Arteixo, a de don Arsenio Iglesias, vivir na Coruña, porque o Depor, amigos e amigas, é da Coruña. Son Xavier Díaz, e aquí tamén se fala galego. Forza Depor. Chao.